Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan, coas orellas escoitando, axiña imos comezar. Días, nenos e nenas, imos vos contar un conto que se chama Os Seis Barbudos. Espero que vos guste moito. Ola, eu son Antón. Eu Fátima. Eu Rebeca. Eu Brais. Eu Noa. E eu son Iván. E vamos vos contar Os Seis Barbudos. Seis barbudos entraron nunha panadería. O panadeiro caeu co susto. Os clientes estaban aterrorizados. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Os seis barbudos compraron 6 barras de pan. Unha, 2, 3, 4, 5, 6. o panadeiro e os clientes suspiraron aliviados. Pero, co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluxadas que os 6 tiveron que peitealas. Depois, un despediuse e marchou en bicipétalo. Ata logo! Cinco barbudos con 5 barras de pan entraron nunha carnicería. A carniceira desmayouse. Os clientes comenzaron a temer de medo. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Os 5 barbudos compraron 5 chourizos. 1, 2, 3, 4, 5. A carniceira e os clientes suspiraron aliviados. Ai! Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluxadas que os 5 tiveron a que peitear. De alí a pouco, un despediuse e marchou en ciclopedal. ¡Ata logo! Catro barbudos con 4 barras de pan e 4 chourizos entraron nunha tenda de xoguetes. O dono deixou escapar un grito. ¡Ah! Os clientes palideceron. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Buscaron un globo. Os 4 barbudos compraron 4 globos. 1, 2, 3, 4. Os 4 barbudos compraron o tendeiro e os clientes suspiraron aliviados. Ai. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que os 4 tiveron que peitealas. A continuación, un despediuse e marchou en tramponeta. Ata logo!
con 3 barras de pan, 3 chourizos e 3 globos, entraron a tenda de disfraces. O tendeiro quedou mudo e os clientes paralizados. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Os 3 barbudos compraron 3 narices de payaso. Unha, 2, 3. O tendeiro e os clientes suspiraron aliviados, pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluxadas que os 3 tiveron que peitealas. Acto seguido, un despediuse e marchou en aerobasoira. Hasta logo! Dous barbudos con 2 barras de pan, 2 chourizos, 2 globos. Que son? Globos. Entraron nunha libraría. A libreira puxose en garda. Os clientes botaronse a un lado. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Os 2 barbudos compraron 2 contos. 1, 2. A libreira e os clientes suspiraron aliviados. Ai. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos quedaron tan espeluxadas que os 2 tiveron que peitealas. Entón, un deles despediuse e marchou en motocíclope. Ata logo! ¿Qué pasa? Solo queda uno. Ya. ¿Qué pasa? Solo queda uno. Uno tonto. Un barbudo cunha barra de pan, un chourizo, un globo, un nariz de payaso e un conto entrou nunha pastelería. O pasteleiro non lle quitaba ollo. Os clientes mirábano de arriba a abaixo. Aquel barbudo non podía buscar nada bo. O barbudo comprou unha torta e 6 candeas. O pasteleiro e os clientes suspiraron aliviados. Ai! Pero co aire dos suspiros, a barba do barbudo acabou tan espeluxada que tivo que peiteala. E como ia demasiado cargado para ir en paticiclo, marchou en monibús. Ata logo! Ya se acabó, ¿qué cosa? No, mira. Ay, sin barba ahora. ¿Por qué sin barba? Un cochecito. A uno se le cayó un globo. A uno minimoto. A este. A uno, pero Os 6 barbudos con 6 barras de pan, 5 chourizos, 4 globos, 3 narices de payaso, 2 contos e unha torta de aniversario aparcaron o seu maletípedo á entrada dunha casopa moi pobre. Os veciños que tomaban o fresco fora pecháronse nas casas. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Unha señora abriu e con moita amabilidade deulle as 6 boas tardes. Din don. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Acordastes, vos barbudos! Aquela tarde, Nino pasouno moi ben na festa que lle prepararon os seus amigos. Fartouse de comer pan con chourizo. Está comiendo. Xogou cos globos ata que explotaron. ¡Bum! Explotando. Riu sen parar cos payasos. ¿Y por qué no Leu os contos. ¿Por qué no explotan? Explotan. Que exploten. Que exploten. E apagou as 6 candeas da torta. Se acabó que No. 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 Mira, ya hay un bloque. Que estaba riquísima. E o mellor de todo foi que as barbas
dos seus amigos que lle facían cóxigas cada vez que lle daban un bico. Colorín colorado, este conto está rematado. ¡Qué cortito! Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá.